Adaptarse aos novos tempos non é algo fácil, sobre todo cando o teu traballo ten que ver cun ben cultural e cunha industria como é a editorial. Pero tras 20 anos rescatando clásicos infantís e creando obras dunha calidade estética inmellorable, Calandraca conseguiu chegar a converterse nun referente internacional neste sector. Os 2 primeiros anos estivemos publicando só en lingua galega, o noso mercado era Galicia, tivemos moi boa acollida desde o principio, pero a partir desa boa acollida pensamos que xa estaba ben de só recibir libros en Galicia feitos fora e que podíamos facer tamén o camiño á inversa e soñamos coa posibilidade de vender os nosos libros fora de Galicia. Calandraca foi presentada un 2 de abril de 1998, coincidindo co Día do Libro Infantil. O obxectivo co que naceu era contribuir á normalización lingüística, pero esta iniciativa foi crecendo ata converterse nun proxecto plurilingüe, que hoxe en día publica as súas obras en galego, castelán, catalán, éuscaro, portugués, italiano e inglés. Cando eu comecei a traballar no mundo da edición, os libros facíanse cos fotolitos, que suporce a prehistoria. Xa non falo dos tipos, no? Que como se traballaban antes nos xornais. Agora, nada, agora ti envías desde calquer ordenador un arquivo por WeTransfer a calquera imprenta do mundo e nin siquiera toca nada material porque vai directamente a máquina onde se van a imprimir, onde se imprime o papel, no? Pero o traballo de Calandraca non se centrou únicamente na creación propia. Esta editorial fixo sempre un gran esforzo na recuperación e no rescate de clásicos infantís descatalogados. Que un editor fala polo seu catálogo, unha editorial fala polo seu catálogo. E no noso catálogo estamos a facer produción propia, pero como dicías, tamén estamos a recuperar obras que nos parecen tan importantes na formación e no lecer que queremos que sigan vivas. De aí que apostáramos por libros como Onde viven os monstros de Maurice Sendak, que nos parece unha obra universal e imperecedera, e outras moitas que se foron incorporando no catálogo de Calandraca. Por si fora pouco o traballo que levan realizando nestes 20 anos, a editorial Calandraca decidiu coller a cámara e crear un canle de televisión. Queremos que a televisión, a nosa canle, sexa sobre todo unha fiestra aberta, un lugar de intercambio de ideas, no que poidan falar os autores, os ilustradores, os mediadores, e sobre todo eles, que son os protagonistas dos libros que nos os facemos, e que sexa tamén un lugar de formación. Tras conseguir no ano 2012 o Premio Nacional a Mellor Editorial de España, agora o traballo de Calandraca volve a ser recoñecido, neste caso pola Asociación Amigos de Pontevedra. Viñeron a visitarnos dos amigos de Pontevedra a preguntarnos si aceptaríamos ser distinguidos co premio. Evidentemente dixémoslle que sí, que nos sentíamos moi honrados, ¿no? E, bueno, pues estamos moi contentos de que na cidade na que traballamos no día a día haxa ese recoñecemento. Non é o primeiro, tamén é certo, non? Hubo 2 anteriormente, pero creo que agora xa temos o trío de premios pontevedreses. Este recoñecemento demostra que Calandraca pasou de crear historias a ser unha parte fundamental da historia de Pontevedra.